falar de Goya como o pintor ou como personaxe histórico que supuxo representou un pouco a transición do antigo réxime a novo réxime liberal en España. Bueno, imos a falar un pouco da súa personalidade. Goya naceu en Fuendetodos, en Zaragoza, en 1746, é un pintor que non se pode ascribir a un estilo concreto. Empezou no barroco, despois pasou a traballar na Real Fábrica de Tapices de San Fernando e aí pintaba cartóns para tapices dentro dun estilo rococó, como veremos con un pouco máis de detalle. Dependendo tamén, despois foi pintor da familia real, co cual pasou a pintar aos membros da corte, e tamén pintou a personaxes e amigos da súa época, ilustrados como Jovellanos, etc., Godoy, etc., os grandes persoeiros da súa época. Foi tamén un pintor relixioso, porque, a fin e ao cabo, os pintores pintaban o que lles encargaban. Un dos grandes mecenas da arte nese momento seguía sendo a Igrexa, e pintou frescos na Basílica do Pilar en Zaragoza, en San Antonio da Florida, etc. E tamén Goya foi un gran comercializador da súa obra para sacar diñeiro, e dedicouse tamén ao gravado. O gravado é facer unhas planchas sobre plomo que despois van imprimindo os gravados, e fanse tiradas importantes deses gravados. E dentro dos gravados fixo 3 series, como foron os caprichos, os desastres da guerra, relativos á guerra da independencia, e outra serie dedicada á tauromaquia. E, pintou de todo tipo de cousas, e tamén, probablemente, a súa pintura máis persoal foron os frescos que pintou na súa casa, que chamaba a Quinta del Sordo, en Madrid, que nas paredes da súa propia casa, que despois eso non existe, pero sacáronse esos frescos, están no Museo do Prado, e aí deu renda solta a toda a súa imaginación, e digamos que a súa pintura máis persoal. Bueno, imos a empezar vendo un pouco a Goya con detalle. Imos a ver un pouco, como digo aquí, como pintor costumista. Unha das súas, despois de traballar, de ir a Roma e de traballar en Zaragoza na capela do Basílica do Pilar, pintando unha cúpula ali, foi a traballar á Real Fábrica de Tapices. En a Real Fábrica de Tapices o que facía era pintar uns cuadriños como este que temos aquí, dentro dun estilo rococó, que representaban escenas populares normalmente, e en base aos cuales se farían despois os tapices. Isto, que se chamen cartóns, non quere decir que estén pintados sobre cartón, sino que óleo sobre lienzo, pero chamábanse así porque en base a eles facíanse despois os tapices que colgaban nas estancias da familia real. En estos temos aquí unha serie, podemos ver moitos exemplos. O Parasol, probablemente un dos máis coñecidos, o Corro da Galiña, unha serie de escenas e de costumes populares dentro dun estilo rococó, que presentan unha visión alegre e optimista, así moi mundana, moi desenfadada, dentro do que era o estilo rococó. Despois pasa a ser nomeado pintor da corte, e aí pasa a pintar os reis, primeiro a Carlos III, despois a Carlos IV, a personaxes da nobleza, etc. E, aí como vos mostraba antes, a máis coñecida era a familia de Carlos IV.
Aquí píntase el mismo incluso, como fixera Velázquez nas Meninas, e aquí, pois, o tipo vese como trata de reflexar a personalidade dos distintos personaxes, sin cortarse un pelo, o sea, mostrándoos tal como realmente pois eran. Bueno, como dice aquí, estes retratos teñen unha gran profundidade psicolóxica e reflicten a personalidade dos retratados. Bueno, fala aquí que os envolve nunha atmósfera que lembra a perspectiva aérea aprendida de Velázquez. A perspectiva aérea é unha forma de dar certa perspectiva aos cuadros, difuminando as cousas que están máis para atrás. Entonces, as cousas que están máis cerca vense máis nítidas e as cousas que están máis para atrás vense máis difuminadas, como se pintase o aire. Fala aquí que, bueno, de precursor da arte contemporánea. Bueno, pois Goya tuvo un problema que foi que lle empezou unha xordeira en 1792 e iso pois agriou o seu carácter, de forma que se volveu introvertido, malhumorado, e pechouse en moitas ocasións nesa casa súa e pintou aí, pois, como se chama, escenas así, o que se chaman as pinturas negras, que son, pois, digamos, a pintura máis persoal de este Baquelarre, a pintura máis persoal de Goya. Aquelarre xa ten que estar por aquí, un perro semiafundido, Saturno devorando a seu fillo. Aquí temos a Saturno devorando a seu fillo, etc. Todas estas son pintadas nos muros desa casa do que se chama la Quinta del Sordo. Bueno, isto pois considérase que é precursor do expresionismo dentro destas pinturas, que é un movimento que xurdiría pois no século XX. E tamén se considera precursor do impresionismo a través de un cuadro como é A leiteira de Burdeos. Pero este cuadro de A leiteira de Burdeos, que non me acordara eu de poñer, pois hai quen dubida de que sexa unha obra realmente de Goya. Sí que tería unha certa precursión. Si fora del, esta pintouna en Francia, no exilio, unha vez que se exiliou despois da Revolución de 1820, porque ele era un home liberal e estaba en contra da reacción absolutista de Fernando VII e foise para Francia. Pero esta obra probablemente non sexa del, según moitos expertos. Bueno, pois, como dicimos, foi testigo da crise do Antigo Réxime. Ese Antigo Réxime pois criticouno a través das súas series de gravados, como foron Os Caprichos, esas 3 series que dixéramos, Os Caprichos, donde mostraba pois as supersticións, da serie dos desastres da guerra, donde mostraba pois as supersticións, todo o fanatismo, todas as o que había sido oscuro na sociedade española. O fanatismo religioso, as supersticións da súa época, como conta aquí. Tamén quixo deixar grabado pois a Guerra da Independencia noutra serie de gravados que foron os desastres da guerra, pois que mostrou a guerra con toda a súa crudeza. Todo de cruel e inhumano que levaba consigo esa guerra. Despois ten outra serie sobre tauromaquia, que tamén é outra serie de gravados, que, como decíamos, estas series pois facíanse un pouco en plan comercial,
para eran planchas que se imprimían, facíase o grabado, ese grabado despois vendíanse a series de grabados, o sea, facíanse moitos exemplares para vender. Bueno, tamén pintou pois, os grandes cuadros sobre a Guerra da Independencia, como foron pois a carga dos mamelucos, cando o pobo de Madrid se rebelou contra os franceses. Os mamelucos eran soldados exipcios mercenarios no exército de Napoleón, e pois vemos o pobo atacando aí os franceses, e despois pois a represalia dos franceses nos fusilamentos da Moncloa ou da montaña de Príncipe Pío ou do 3 de maio. Bueno, Goya, pois como decíamos, tuvo esta época moi mala desde que empezou a súa xordeira, e Goya de todas maneiras era un ilustrado e moi afín ás ideas liberais, incluso en certo momento pudose considerar hasta afrancesado, e cando despois da Revolución de 1820, cando Fernando VII foi reposto por os 100.000 fillos de San Luis como rei absoluto, como veremos, pois Goya exiliouse a Francia, aí onde pintou, el ese cuadro de A leiteira de Burdeos, que, según din os críticos, pois que lle devolveu un pouco o optimismo, pero tampouco está claro de que sexa un cuadro seu, senón que pode ser dunha alumna. E con isto rematamos pois un pouco esta pasada así por riba sobre a obra de Goya, que foi pois o pintor que supuxo pois un pouco significou, marcou o cambio do antigo réximen ao novo réximen liberal.